A ver, co cariño que lle te llevo aos chinos, que é moi grande. Os coches chinos véndense porque son máis baratos, pois son unha porquería, pois son máis baratos. E, non, son bons coches, moi bons coches. Os chinos son moi bons coches. E deso vamos falar no seguinte sketch, que ven por aí co seu marido, o seu marido que veu de público, unha persona de público, non? Ai, mamá. Eva Iglesias! Paco, despois de 30 anos co Ibiza, por fin imos cambiar de coche, que ilusión, Dios mío. Ainda me acordo, acordaste aquela vez que fomos á verbena de San Roque, que tuvemos que dormir ali no Ibiza. Dios, ainda me acordo como se me clavaba o freno de man no cu, Non era o freno de man, Clavábaseme moito, moito. Ti acordaste como se me clavaba o freno de man no cu? Pero non era o freno de man. Como? Non era o freno de man. Como que non era o freno de man? Pois Pois non sería o freno de man, pero tiña as rodas pinchadas e o motor calouse. Que iba a dicir, este coche gústame, Este coche está chulo, o que pasa que non lle vexo tubo de escape. Como non vai ter tubo de escape? Mira aí a ver se lle ve o tubo de escape, Déitate, déitate. Déitate, Pali, déitate. Non o encontras. Non será a primeira vez que non encontras algo. Sigue buscando. Sigue buscando aí. Jump in my car. I wanna take you home. Come on and jump in my car. It's too far to walk on your own. Tá. Non está, Caeu! No. Debe perder. Caeu! Levántate. Polo camiño, debe de perder. Que tal? Que tal? Como estamos? Anda mirando o coche? Sí, queríamos comprar un cuchi. Ai, sí. E... Que vexo un pouco despistado o seu pai. Sí. No, é meu marido. Ah, é o home. É meu Vale, marido, vale. sí. Que tal? Manuel, como está? Moi ben. Como é o nombre? É Paco. Sí, ahora puxeste un micro, ahora jodedevos. Fixeron ben, se queren coche, fixeron ben vir aquí, porque claro, este é un concesionario. Sí. Que fai? Un concesionario! Non é un confesionario, é un confesionario. Chamounos a atención este coche. Poden comprar un pouco máis caro porque entendo que teñen unha axuda por Sí, ele, non? sí. Pero sabes que pasa? Que gustounos moito este Pouca coche. axuda, me parece. Gustounos moito este coche. Teñes ese coche, non? Pero non ten tubo de escape. Señora, como vai ter tubo de escape? Por qué? Se é un coche eléctrico. Se é un Testa. Ai, é eléctrico. Sí, un Testa. Un coche eléctrico, Pois entonces non sei se podremos levar, porque Hello? eu vou moito a Aquallín. E cando salgo da Aquallín salgo co pelo mollado, a ver se me vai dar un chispazo o coche. Entonces... A electricidade ca agua... Olvídese, non ten problema ningún, señora. Este é un coche seguro, este é o coche máis seguro que hai. Por algo levan Cristiano e Georgina. Hombre, xa, Home, pero claro. con eso non me di nada porque Cristiano e Georgina non teñen chispa ninguna. Quero dicir, pásalle como a nós, non? Sí, sí. Entonces podémolo comprar. Querémolo.
Dígame Sí. canto vale o cuchi e nós non reparamos en gastos, Ese que teñen aí, tal como está ahora mismo, Sí. Seo Eléctrico, un Testa, está en 50.000 euros. Non sei se esa data o que tiñan ustedes en mente. Escápasenos por un pouquinho. Escapas un pouco, non? Canto tiñan en mente ustedes? 3.000 euros ou así. Pois ese vale 50.000 euros. Bueno, home, pero igual nos pode facer un precio amigo, non? Como? Un precio amigo. No, que non somos amigos, que lle parece amigo que lle vou facer. Xa. Non, digo porque eu que sei. Sí. Teño outra opción. Ah, sí? Se esa data mellor, moito máis asequible. Escoitaron falar dos coches chinos? Que van solos. Un coche Van chino? sin conductor. Un coche chino, non. Un coche chino. Ah, sí, Un coche chino. Un coche chino. Oíron falar do coche chino? Sí. Van sin conductores, van solos, espectacular, automático, todo espectacular, Pero eso podese fiar un deso. Podes fiar dos chinos perfectamente, o chino é unha persona de palabra. Sí? Hombre, vas fiarte unha persona que come arroz, 3 delicias e saba plástico. Non te vas fiar deso. Fiar toda a vida. Os chinos fan coches buenísimos. Moi buenos coches, moi buenos ¿Sí? coches. Sí. Bueno, que pasa é que, bueno, tamén teñen detractores. Ah, no, nós tractor non necesitamos, Xa temos a leira fresada, nós queríamos un coche. Detractores, que hai xente que non lle gusta tampouco. Ah, Sí, sí. detractores, vale. Saco yo chino, teño aí, aparcado. Ah, sí, sí. Saco yo aí un momento. Gustaríame Vale. velo. Non se me ande, non se me arrole polo suelo que acabo de fregar agora, vale? Ese máis quieto. Vou polo coche chino. Ai, que ilusión, verdad? No. Un coche novo, cariño. Ai, Dios mío, imagínate, sabe Dios como é o cuchichino ese que nos vai traer? Un chino. Un cuchichino, imagínate ti. Ahí lo tiene. Todo automático. Coche chino. Este é o cuchichino. Este é o coche chino, sí, señor. Como que lle parece? Como o ve? Vexo un pouco pelao. Non, Xa, sí, a ver. Esta é a versión básica. este é o básico. Este é o básico. Vale. Pódeselle cambiar o color da tapicería. Vale. sí. Pero digo eu, solo ten un asiento, non vale para nós. Nós somos dous. Adátase. Ai, sí. Ustedes cantas plazas necesitarían? Home, dúas, en principio. Debe de ir buscar o resto do coche. Porque isto debe de ser un cacho. Séntate nel para probalo. A ver si... Aí o ten de dúas plazas, poden facer de 4, de 6, de 8, de plazas. Se configuro yo como que. Isto pode ir así, tal como vai agora, que van aquí os dous sentados perfectamente. Ou despois ten, que se vai co home, por exemplo, que ese día non lle apetece mirar moito para él, pode ir así, ao revés. E vai para lá, xa vai un mirando para diante, outro mirando para atrás. Isto gira sobre o seu propio eje, ou pode ir ali, se quere ir mirando a ventanilla, pois tamén vai así. Xa vai mirando para fora. Podo probar o... Isto é todo automático. Sí, no, sí. Xa Aí ves. está. Ostras, pero que pasa que isto si chove, que? Si,
A verdad que se venden más en Andalucía que aquí en Galicia, ¿eh? Eso sí que es verdad también, ¿eh? Son muy resistentes. Culé. No, culé, ahí. Aguanta muy bien. Ande vas, Paco. ¿Sabe qué pasa? Que esto en China non ten problema ca auga porque en China están tan avanzados que en China chove cando lles dá a gana a eles. Xa. Non como aquí cando lles dá a gana aos da gallega, aos do parque. Entende? Aquilo é... Home, a ver. En China hai unha tecnología... En China sí, pero aquí ainda non chegou esa De tecnología. momento non. Por eso. En Alemania xa se está probando, pero xa se sabe. Aquí vamos moi retrasados. Verdad, jefe? Verdad. Vamos, con moito retraso. É un coche que é cómodo, un coche que é po día a día, E E que gusta. o volante? non ten volante. Como non ten Isto vai solo. Usted colle o móvil e dille, quero ir a casa de miña nai. Bumba! E xa arranca el pa... Usted dille ao móvil, asegúrese de estar sentada, porque senón arranca el solo. Correa. Pero usted polo móvil xa lle dixe, léveme a tal sitio, bumba. E arranca o coche solo e listo. Sí. Non sei Como ve? se nos convence, porque, a ver, nós buscábamos algo así un pouco máis clásico. Sí, hai unha versión mellor que esta, eh? Así? Sí, como a que está en Marineda que che dá masajes nos pés no centro comercial, non sabes? O importante é o precio, claro. Tanto Isto ten un precio irresistible. como de irresistible. Sí, isto vai incluído 10 anos de garantía en chapa, rodas as veces que as queira cambiar, leva atrás uns clines para limparse e o coche, quero dicir, quedaríalle total, Canto. aquela era 50.000, o outro. Este serían 1.000 euros. 1.000 euros. 1.000 euros? 1.000 euros, sí, sí. Pero 1.000 euros o coche? Sí. Sí, pero cos chinos non lles gustan os cartos, eles fanos porque lle gusta traballar, entón eles non queren ganar. Non é como aquí que todo o mundo quere ganar. 1.000 euros o... Bueno, home, se son 1.000 euros daquela, comprámoslo, non? Venga, pois séntese aquí comigo xa. Digo, 1.000 euros arrea. E fírmame aquí porque entendo que el non estará autorizado para No, firmar, non te ten son eu a conocemento. tutora. Vale, fírmeme aí. Aí Pois aí está. xa o coche seu. Por Ai, 1.000 que euros. ilusión, compramos un Teño o coche! Sí. Sí, señor, Xa poden ir nel, Sí. Xa sale así mismo. ¡Qué maravilla! A matrícula colgaremos ya no cuello, usted. Que non lle importa. Xa poden salir ahora nel, lévano, ahora mismo, Xa poden arrancar nel. E a A que? chave? No, non leva chave. Pero este pensa que este é un Opel Corsa, un Twingo, o que? Isto non leva chave. Isto vai todo co móvil. Como co móvil? Usted vai xa a aplicación do móvil e dille pa Viveiro, por favor, bomba, arranca pa Viveiro. A casa de miña sogra, quero ir ver a Panorama. El xa sabe onde toca a Panorama. E xa vai directamente. Claro, Ah, vale. isto é unha aplicación, Sí. unha aplicación vale. que se baixa de Hai que internet. baixar unha aplicación Baixa a no aplicación, móvil, está, vale, sí, unha sí. aplicación gratuita, non? Gratuita, No. precio normal, digamos. Bueno, canto pode ser? O coche son 1.000 euros. 1.000 euros. E a aplicación 4.900 euros. Perdón, 49.900 euros. Pero que me está contando? Estamos falando dun ahorro con respecto a ese de 100 euros, A ver, por favor, 1.000 do coche, 49.900 en total. Pero como me vai cobrar 50.000 euros por esta mierda? Cuidado, 50.000 euros
e teño que cobrar os asientos á parte. Bueno,